Ribeira prepárase para acoller unha nova edición da Travesía Nado Illa de Rúa, unha cita deportiva e solidaria que xa ten todas as prazas cubertas e que volverá a recaudar fondos contra o cancro. Será o vindeiro domingo 28 de xuño cando se celebre a 8ª edición da Travesía Nado Illa de Rúa, unha proba solidaria a favor da Asociación Española contra o Cancro. Poñer a Ribeira en valor en un tema como augas abertas gracias a este club náutico e este entorno e xa non digamos esa isla de Rúa, que eso xa é algo extraordinario, pois foi o que nos motivou a continuar durante todos estes anos. Temos moitas colaboracións de moitísimas empresas que sempre fan posible que nesta proba tamén podamos chegar a unha boa recaudación. A saída está prevista para as 11:30 da mañá dende a Illa de Rúa, a que os participantes serán trasladados en catamarán para completar un percorrido de 4.500 metros ata o Club Náutico de Ribeira. Para nós, para este Club Náutico Deportivo Ribeira, pois é un honor colaborar en todo o que poidamos, non? En iso facémolo con todo o cariño. As 150 prazas dispoñibles xa están completamente cubertas, con 108 homes e 42 mulleres inscritas, polo que se despregará un amplo dispositivo de seguridade para garantir o correcto desenvolvemento da travesía. Temos a sorte de que cubrimos as 150 plazas que poñemos a disposición dos nadadores, témolas todas cubertas desde o fin de semana, o sea que eso quer dicir que o evento é moi ben acollido por todos os nadadores, non? Por todo o que lle gusta as aguas abertas. A distancia a percorrer, como dicía antes José Luis, en millas marinas a min collesme, son 4.500 metros dos que estamos a falar. Estará balizada estará señalizada con 8 balizas, cada 500 metros teremos unha baliza para non desorientarnos moito os nadadores que non se desorienten. Nesta edición recoñecerase tamén o labor dos cociñeiros solidarios Agustín Cadillo e Juan Antonio Ayaso. Seguindo na nosa pauta de recoñecer o traballo de todas aqueles veciños e veciñas que moitas veces fan un labor moi importante e non se lle recoñece, este ano vamos a homenaxear aos cociñeiros solidarios, que son Agustín Cadillo e Juan Antonio Ayaso, que aparte de levar 9 anos con nos aquí facendo esa paella, esa comida que despois lle damos a todos os nadadores e a todos os colaboradores e participantes, contribuyen ca meirande parte das asociacións, ca Dorna, co Chopo, con todas as entidades, e eles son o motor desas comidas solidarias e este ano pois queremos agradecer especialmente a eles. Haberá trofeos para os 3 primeiros clasificados masculino e feminino, así como distincións especiais ao participante máis novo, ao máis veterano e a quen bata os récords actuais da proba. A premiación será sobre as 2:15, 2:30 da tarde. Contamos nas inscripcións, contamos con 42 mulleres e 108 homes. Van a ter, creo, en principio, unha climatoloxía boa. A baixa mar será ás 10:15, co cual, cando salamos de Rúa, ás 11:30 xa estará a marea subindo, co cual nos vai a axudar, aos nadadores lle vai a axudar no seu esforzo en chegar un pouquiño antes aquí. Esta será tamén unha edición especial pola despedida de María José Carreira como presidenta da Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro tras 28 anos de compromiso, deixando así paso a María Jesús Paz nunha cita que une deporte, solidaridade e relevo xeracional. Estou moi contenta de estar hoxe aquí e que esta sexa, pois, digamos, a última roda de prensa que como presidenta do Cancro vou a facer. Temos que pasar páxina, pasar testigo e poder dedicarnos pois tamén a outras cousas porque tras 28 anos desde o inicio desta xunta e 12 como presidenta, pois creo que tamén é bo poder renovarnos e poder aportar diferentes ópticas e non ter que ser eu a que teña que permanecer.